Que se encuentra en esta parcela que tiene forma rectangular y una... Colectivos de Vigo, las empresas constructoras. Estas son 172 novas vivendas, 37 millóns de euros. Acabamos de vir camiñando, xa comenzaron as obras de urbanización do Polígono 2, nos decía o responsable da empresa constructora que parte do que se está facendo, claro, dependendo da circunstancia meteorolóxica, non deixa de chover, eso sempre complica todo, as circunstancias de conflictividade no mundo, as guerras tamén sempre encarecen todo, fano todo máis difícil, pero a ver se en maio xa está rematada a urbanización. Aquí hai ahora mesmo en Vigo 900 vivendas públicas aquí en Navia que están en marcha xa. Algúnas construíndose, outras esperando a que remate a urbanización para empezar a construíla. Estas empezan agora, 900 vivendas que xa non teñen volta atrás. Temos previsto o doble. Desas 900 vivendas, 309, algo máis da terceira parte. A terceira parte xa se están construíndo. Xa se pode ir vendo día a día estas cousas que se fan agora de simulación do ordenador, como van avanzando, o gallá que canto máis rápido, mellor. Están licitadas 215 e queremos licitar en pouco tempo, como se estamos facendo, outras 395. Xa están consignados os cartos, polo tanto, hai que empezar canto antes e hai que empezar, ademais, a utilizar cada vez máis as chamadas técnicas industrializadas que permiten, sin baixar a calidade, construir máis rápido. É un pouco máis caro agora, pero eu creo que vale a pena. E a construción vai ir por aí, e, por lo tanto, na construción da Xunta de Galicia estamos utilizándoas cada vez máis. Isto en Navia, pero aquí en Vigo non queremos limitarnos a Navia, fai falta máis vivenda. E, por lo tanto, hai que buscar outras zonas para seguir construindo, seguir medrando. Queremos construir 3.400 vivendas máis noutras zonas. Xa non directamente pola Xunta de Galicia, sino axudando a promotores e a cooperativas con parte dos costes para que poidan construílas e despois poñelas cun precio social. Acabamos de aprobar os trámites urbanísticos que foron complexos para que en Lavadores se poidan facer 2.000 en colaboración público-privada, é dicir, promoción privada con apoio público para despois exixir en moitas delas un precio social, asequible. E queremos facer en Ramón Nieto outras 1.400. Por tanto, ten que ser un antes e un despois, porque ten que ser os...